día decidí non volver a falar con el, bloqueeino, e desde aí empezou as chamadas en oculto. O sábado estuvome chamando, este sábado estuvome chamando hasta as 2 e algo da mañá. Ou colga ou me insulta, depende de como lle idea. E o sábado díxome vouche matar a ti e ao teu fillo. Boas tardes, hoxe contaremosles aquí no Galicia Noticias esta historia de acoso que unha moza do Barbanza denunciou na Garda Civil. A máis, este mércores 17 de setembro, intentaremos esclarecer que lle pasou a un mozo de 27 anos que apareceu morto a carón do seu trator no Sabiñao, en Lugo. Todo indica que sufriu un accidente e acabou atropelado polo seu propio vehículo agrícola. A Garda Civil mantén aberta unha investigación. Os veciños da zona aínda non se explican como puido suceder. Moi triste, a min dixeron mollar a noite e a verdad que non poden dormir porque isto é tremendo, non sei, en un sitio llano, porque cando vas a un sitio pendiente e así xa ter máis medo, pero así nun sitio llano, non sei. E vai a susto levaron uns veciños de Sarria que estaban na rúa. Un coche sen condutor que estaba estacionado comezou a moverse, bateu contra un farol e acabou caendo por unha escalinata. A sorte quixo que non chocara contra outros vehículos e que non levara ningunha persoa por diante. Para que pode querer alguén un vehículo todoterreo de protección civil rotulado e preparado para ese labor? Iso é o que se preguntan en Negreira, onde uns delincuentes lles levaron esta camioneta, un remolque e diverso material. A Garda Civil xa ten no seu poder as imaxes das cámaras de seguridade que captaron un grupo de encapuchados cometendo un roubo cuantioso. Mellor un valor de uns 70.000 euros, máis ou menos, 60 e pico mil seguro, porque o vehículo remolque xa teñen un valor importante. Eles o que fixeron foi entrar pois por este lateral deste portal, facendo un butrón na propia chapa do portal, e lóxicamente despois para sair, pois polo portal que temos de acceso aquí ás miñas espaldas, pois romperon o bombín da pechadura para poder sair, non? Doar sangue é unha acción xenerosa clave para o funcionamento dos hospitais. Estes días comeza unha nova campaña solidaria centrada na comunidade universitaria. Os campus galegos queren superar as 4.500 doazóns do curso anterior. O obxectivo, segundo din, é salvar máis vidas ca nunca. Os estudantes están dispostos a cumplir. Que al final es algo que no duele, son 5 minutos y puede ayudar a alguien, que no hay cosa más bonita que ser altruista en la vida. Al final nunca sabes cuándo te puede pasar a ti o a un familiar. Son imaxes deste mediodía no aeroporto de Vigo. É o instante en que chegaba e podía por fin abrazar os seus un dos mariñeiros españois do Tafra 3. Logrou sobrevivir despois de que o pesqueiro galego no que ía fose abordado brutalmente por outro barco lituano 3 veces máis grande. O impacto foi tal que o pesqueiro naufragou e se afundiu completamente. Os dous tripulantes galegos que ían a bordo, ambos de Marín, lograron salvarse. 5 dos seus compañeiros de nacionalidade mauritana seguen nestes momentos desaparecidos no mar. Está previsto que o segundo sobrevivente galego regrese a casa nos vindeiros días. Bueno, estou aquí. E o tal, non? E nada, xa vistes o que pasou. Máis claro, agua. Foi o golpe, cando recibimos o golpe xa demos a arma de que nos deran un golpe. O barco tardou 5 minutos, desde que o barco acabou de empujarnos hasta que foi a fondo 5 minutos, o sea, non nos dou tempo a nada. Se está llevando a cabo una investigación y por mucho que Javier no tenga la culpa, al final está implicado y claro, pues si necesitan hacerle alguna pregunta a él, es más difícil si no está allí. Entonces, bueno, esperamos que se pueda resolver lo antes posible y que pueda volver con su familia, que es lo que quiere, con su mujer, con sus hijas y estar aquí. Outro accidente de trator mortal máis. Foi no Sabiñao e morreu un mozo de 27 anos. Atoparon xa falecido e todo parece indicar que foi atropelado polo seu propio remolque. Alejandro Álvarez.
Sí, pois este accidente tivo lugar a última hora da tarde de onte nesta estrada LUP 5804 ao seu paso pola parroquia da Broza. Por razóns que aínda se están a investigar, o mozo de 27 anos veciño da localidade de Monforte de Lemos perdeu o control do seu vehículo, saíuse da vía, bateu contra unha gabia de formigón e quedou tendido na calzada. Todo parece indicar que foi atropelado polo remolque que ía enganchado no seu propio tractor. Ata aquí desplazáronse efectivos do 061 tamén da Garda Civil que pouco poideron facer pola súa vida. Este é o segundo accidente con vehículos agrícolas que acontecen en moi pouco tempo neste concello do Sabiñao. A finais do mes de agosto, outro home de 64 anos quedou atrapado ao emborcar o seu tractor. Sobre as 8:30 da tarde de onte foi cando alguén viu o corpo do tractorista nunha marxe desta estrada do lugar do Chao da Broza, preto de Escairón. A persoa que se atopou inesperadamente co accidente chamou o 112, pero os efectivos de emerxencia xa só puideron confirmar o falecemento e abrir a investigación para determinar as circunstancias do que ocorrera. Así a escurecer viño do dentista de Ourense e encontreime aquí con este accidente, estaba unha ambulancia e tráfico e dixeron que había un difunto. O que escoitei foi que, que se matou un chico ali, que o tractor que non dera a volta, o chico que estaba na carretera. O que me dixo un veciño. E agora viña a mirar, porque eu non lle vía moita explicación a eso. O accidente este non sei que podo suceder. Segundo as primeiras investigacións da Garda Civil de Tráfico, o home perdeu o control do tractor e saiu da vía, coa fatalidade de que foi bater coa estructura de formigón que hai no acceso dunha leira. Supónse que o impacto foi o que fixo que o condutor saíra despedido do seu asento e acabar atropelado polo remolque do propio tractor, que neste caso é un apeiro que se emprega para esparexer esterco. A vítima é un mozo de 27 anos de nacionalidade uruguaia que vivía coa súa familia en Monforte e traballaba nunha empresa agrícola do Incio. Onte encamiñábase cara a Rubián para ir a un taller mecánico. Moi triste, a min dixeron mollar a noite e a verdad que non poden dormir porque isto é tremendo, non sei. En un sitio llano, porque cando vas a un sitio pendiente e así xa ter máis medo, pero así nun sitio llano, non sei. Este é o segundo accidente mortal cun tractor que se rexistra no municipio do Sabiñao en menos dun mes. A finais de agosto morreu un veciño deste concello ao emborcar o seu vehículo e quedar atrapado debaixo. Menudo susto que levaron en Sarria pola presenza dun coche circulando sen condutor. O vehículo estaba estacionado nunha rúa con forte pendente e, aínda que segundo a condutora e varias testemunhas tiña posto freno de man, escorregou varios metros ata espetarse contra unhas escaleiras. Alo menos, ninguén quedou ferido. Momentos de tensión os que se viviron a tarde do martes nesta rúa con forte pendente no centro de Sarria. Un vehículo que estaba estacionado comezou a escorregar costa abaixo sen condutor no seu interior. Moito ruido, sí. Fixo un estruendo grande. Unha chica moi maja e pasou por aí arriba a repartir algo e cuando volvió, blas, ya lo vio aquí, se quedó asustado porque yo y aquí el tapicero estábamos aquí y vimos bajar el coche, pero pensábamos que iba alguien dentro del coche y nada, y paró contra esa pasamanos. A condutora do vehículo, unha repartidora, aseguraba que deixara posto o freo de man e así o corroboraron varias testemunhas. Estaba aparcado ali arriba, deixouno a chica encendido, pero co freno de mão, pero o coche veuse e tirou con eso. Pobriña, quedouse un pouco cortada cando viu. Dixo, era o meu último reparto, e claro, deixou o coche, dixo, era nada máis subir un paquete, pero claro, as cousas pasan. Y a ella no le pasó nada, claro, venía el coche solo. Y lo bonito es que el freno de mano le tocamos y lo traía puesto para arriba, pero lo demás no sé qué le pudo pasar. A pobre chica, eu que sei, os coches xa sabes, somos seres humanos, temos errores, e bueno, o máis importante foi que ela non lle pasou nada. No descontrolado percorrido levou por diante un farol que aínda así non conseguiu frear completamente o coche. Finalmente foi caer sobre unhas escaleiras. A pesar de ser unha zona moi transitada, afortunadamente ninguén quedou ferido. Moito, máis pasa moito peregrino porque é a zona antigua e bueno, pudo haber máis problema. Todo quedou nun susto con danos materiais. Unha rapaza do Concello de Carnota asegura sentirse acosada por un home que coñecera nunha rede social. O presunto acosador chama a establecementos para pedir comida ao nome dela, chama en número oculto para insultala e mesmo a ameazou nos últimos días. Cristian Romero.
Este establecemento no que nos atopamos é un dos múltiples locais nos cales este home fixe un pedido de comida a nome da rapaza. O procedemento é sempre o mesmo. Chama ao local, pide comida en grandes cantidades. De feito, aquí temos un exemplo de conta no cal o total foi 80,40. Despois dilles a suposta hora de recollida e fai especial énfase no nome e no número da rapaza para despois nunca vir recollela. A rapaza advirte que ademais destes pedidos de comida leva tempo sufrindo tamén acoso telefónico, que a chama dende número oculto a calquera hora do día ou da madrugada e que ou lle colga directamente ou a insulta. O sábado díxome vouche matar a ti e ao teu fillo. Esta é a parte máis grave de todo o que está a vivir nos últimos días unha rapaza de 28 anos do concello de Carnota. Asegura que se sente acosada e que todo comezou despois de que decidise deixar de falar cun rapaz que coñecera por internet. Conocino a través de Facebook e empezoume a falar. Un día decidí non volver a falar con el, bloqueeino e desde aí empezou as chamadas en oculto e os pedidos a locales de todos os sitios. O rapaz, que segundo lle contou ten 32 anos, realizou chamadas encargando comida a nome dela a máis de 20 establecementos de varias zonas. Concello de Carnota, fixo pedidos tamén en Santa Comba, en Santiago, en Coruña, en Málaga, en Villa García e en Boiro. O procedemento é sempre o mesmo. Chama, encarga unha cantidade inxente de comida e dilles o nome e o número dela facendo especial fincapé neste aspecto para logo nunca ir recollela. Fixo o pedido, en plan 7 hamburguesas de carne con non sei que, patatas, bebida, a nombre de tal, dou un número de teléfono para as 9 da noite. Chamábanme para decir que estaba o pedido feito, o meu nombre e co meu número de teléfono, e que insistía moito en que chamaran a ese número. Reiterou bastante no número, pois 2, 3 veces, a máis no nombre da chavala. Pero isto non é o único. A rapaza apunta que a bombardea chamadas chegando a recibir 85 en tan só media hora e que o fai ademais dende número oculto a calquera hora do día ou da madrugada e que lle profire insultos. Inútil, vai fregar que eres unha muller. Preocupan especialmente esas ameazas de morte que comezou a recibir nos últimos días. Ahora empezou con amenazas. Amenazas de vouche matar, sei onde vives. A propia rapaza afirma que xa denunciou o caso ante a Garda Civil. Capturan na República Dominicana o principal condenado pola violación grupal dunha moza en Vigo no ano 2022. Miguel Ángel Wilson, de 32 anos, foi condenado a 11 anos de prisión pola agresión sexual que tivo lugar nun piso da travesía de Vigo. Malia a prohibición xudicial de saír de España, lograra fuxir ao seu país natal hai 4 meses. Agora deberá ser entregado a España en virtude dunha orde de extradición emitida pola Audiencia Provincial de Pontevedra. 5 persoas encapuchadas entraron roubar nunha nave municipal en Negreira, levaron o coche e o remolque de Protección Civil, así como ferramentas e outros materiais do Servizo de Iluminación Pública de Limpeza. O botín ascende a uns 70.000 euros. Os empregados da recollida do lixo do Concello de Negreira foron os primeiros en decatarse do sucedido. Cando chegaron a esta nave municipal ás 6 da mañá, atoparon un furado na fachada e a pechadura da porta forzada. Eles o que fixeron foi entrar pois por este lateral deste portal, facendo un butrón na propia chapa do portal e, lóxicamente, despois para sair, pois polo portal que temos de acceso aquí ás miñas espaldas, pois romperon o bombín da pechadura para poder sair, non? Foi na madrugada do luns para o martes, concretamente a partir das 2:30 da mañá, máis ou menos, hasta as 3, que é cando vemos que marchan xa co vehículo, non? As cámaras de vigilancia do edificio gravan a saída de 5 encarapuchados neste vehículo de Protección Civil cun remolque cargado con todo o equipamento. Roubaron tamén ferramentas e materiais das brigadas de obras, iluminación e outros servizos do Concello. Dende taladros, amoladoras, cable do servicio de alumeado e moitos outros. Por tanto, estamos facendo pois un inventario para poñer realmente todo, cuantificar todo o que realmente poideron levar. Mellor un valor de uns 70.000 euros, máis ou menos, 60 e pico mil seguro, porque o vehículo remolque xa teñen un valor importante. Na súa fuxida, mesmo tiveron tempo de tirar algúns obxectos sustraídos que non lles tiñan utilidade.
Ainda recollemos pois un desfibrilador que tiñamos no propio vehículo, que tiraron aquí ao lado, e tamén pois algún talqui que estaban no propio vehículo. Eu creo que viñan con algo sabido, non é un típico caco que entra a mirar o que hai e leva o que encontra, non? Eu creo que sabían ben o que viña, non? O Concello presentou denuncia ante a Garda Civil. As imaxes das cámaras situadas tanto no propio almacén como noutros puntos do polígono industrial son clave nunha investigación que non descarta máis implicados. Outro roubo curioso en Betanzos. Ali levaron o teléfono da única parada de taxis que hai na cidade dos Cabaleiros. Unha situación que perxudica aos condutores que traballan de xeito independente, pero que tamén amola aos usuarios que se veren na obriga de recorrer a outros métodos para poder solicitar un taxi. Sen teléfono desde o pasado 24 de xullo, así están na única parada de taxis que hai en Betanzos. O terminal estaba guardado nesta caixa metálica da que só os profesionais teñen a chave, porén quen o roubou conseguiu abrila e levalo. Porque suena aquí, non hai un taxi, lo oyen sonar e lo rompen. O tiran del cable. Este cable les dije que lo pusieran tapado, a tiras del cable está roto. Mira, está roto. Unha situación que dificulta o traballo dos taxistas que operan de xeito independente, os que o fan baixo o servizo de emisoras como Radio Taxi Betanzos, Radio Taxi Coruña ou Teletaxi, a falta dese teléfono non os amola tanto. A nos afecta algo menos porque, bueno, nos traballamos con emisoras, entonces, bueno, os usuarios, no, claro, se queren chamar a parada, pois non. Non hai taxis, bueno, ainda que os haya, non os hai. Y el que tenga una urgencia, como no conozca los móviles de un taxista, no puede llamar. Y aparte es el único teléfono público que hay aquí. ¿Sabes? Los otros son todo es privatizar el servicio. ¿Sabes? Allá está el único teléfono que hay. Los otros son todos como si yo digo que mi teléfono es el teléfono de la parada. Tamén os usuarios están irritados. O que non é normal é que unha parada de taxi estea 2 meses sin teléfono. Porque generalmente se llama para que te vengan a buscar ou a recoger. Se non temos que vir aquí a buscar o taxi. E os que estamos mal. Bueno, a xente maior é os que non son maiores. Se alguén necesita o servicio, lógicamente, tería que ter un acceso, digamos, rápido, non? Hai que poñer outro. Non hai outra. En esas está o Concello que asegura que nos últimos 3 anos xa roubaron da parada 5 teléfonos. Detiveron en Vizcaya un veciño de Pontevedra que pretendía introducir unha cantidade importante de droga no País Vasco. A Garda Civil incautoulle en concreto 2 kilos de cocaína que levaba ocultos nun vehículo. Os axentes da Benemérita localizaron a droga no oco do filtro do aire do motor do coche, tal e como ven nas imaxes cedidas polo propio Corpo Armado. A operación, denominada Rainman 2, conta cunha das principais rutas de entrada de droga e concretamente de cocaína procedente de Galicia cara a Euskadi. Seguindo coa loita contra o narcotráfico, esta foi a primeira noite en prisión dos 3 detidos en relación co alixo de cocaína en grandes cantidades da Pobra do Caramiñal. Son supostamente o elo máis feble da cadea delictiva, polo que a operación continúa aberta en busca dos verdadeiros responsables da loxística en terra. Golpe importante, sí. Por cantidade, case 4.000 kilos de cocaína e polo método, outro somerxible máis. Todo apunta que este verán se superou a media con máis de 5 mes. Dos submarinos levamos un ano francamente preocupante. Isto que vemos posiblemente sexa a punta do iceberg dunha ruta perfectamente consolidada que fai anos que está activa de este tráfico de cocaína a través de semisubmersibles con destino a Galicia. Os 3 detidos, un ecuatoriano e 2 colombianos, xa están en prisión. Suponse que son a parte máis feble de toda unha organización criminal. Os que trasladaron o semisomersible dende América do Sur buscan os responsables da loxística en terra, supostamente un grupo galego. De todo isto non hai unha grande organización de narcotraficantes, pero hai xente, como son os detidos, que se xogaban a vida, bueno, pues, a cambio pues, de la miseria, posiblemente, para traer ese cargamento de droga.
De momento todos son suposicións porque os detidos gardaron silencio ante a xuíz e a policía nin confirma nin desmente á espera de avanzar na investigación. Pero malia que a droga apareceu na Pobra, todo apunta a que hai relación con Muros. Distribúen, digamos, os seus cargamentos por distintos lugares das costas galegas en función das súas preferencias nun momento dado, da presión policial que poidan detectar nun lado, pois pasan a outro. Non se sabe quen está detrás, pero parece que a policía xa lle seguía a pista que esperaban esta descarga, por certo, chea de erros. Os narcos embarcaron o remolque nunha curva e a metade dos fardos quedaron ciscados ali mesmo. A outra metade deixaron a poucos metros no medio duns matos e deixaron tirados os 3 supostos peregrinos, que non tardaron en levantar sospeitas, máis aínda despois do paso do helicóptero que puxo a veciñanza en alerta. Hoy posiblemente un dos xestos máis altruístas, falamos da doazón de sangue tan necesaria para salvar vidas. A comunidade universitaria galega está moi implicada esta vez, queren bater todas as marcas. Nuria, contanos. Sí, así é, Raúl. Os universitarios galegos son un colectivo implicado, concienciado, así o demostran ano tras ano, con datos que van a máis. Durante o curso escolar anterior, esas doazóns chegaron ás 4.331, pero o obxectivo este ano é un poquinho máis ambicioso, chegar ás 4.500. Para iso abonda con chegar unidades móviles como esta, ubicada aquí na avenida Xoán 23 de Santiago de Compostela, xusto diante das facultades de Maxisterio e Enfermería. A verdade é que apenas hai motivos para non poder doar, basta con que teñamos boa saúde. En todo caso, cando cheguemos aquí, os sanitarios van nos facer unhas preguntas, un cuestionario e tamén unha pequena proba para ver que cumprimos todos os requerimentos médicos. Se a cousa vai ben, se temos o ok, a luz verde, xa poderemos doar. Apenas media hora de tempo vamos a perder, vamos a investir en realidade en doar vida, en doar sangue. Saiban ademais que cada doazón que facemos vai a repercutir en beneficios para 3 doantes diferentes, xa que se separan os componentes dese sangue que doamos e se van a destinar a necesidades diferentes. Como dicimos, importante esta campaña para promover a novos doantes de doazón de sangue entre a comunidade universitaria. É importante garantir o relevo xeracional toda vez que moitos dos doantes que temos en Galicia xa van cumplindo anos e xa non poden doar. Importante, por tanto, garantir o relevo xeracional a partir de campañas como esta, destinadas precisamente á comunidade universitaria. O curso pasado, entre as 7 facultades de Galicia, acadamos 4.300 doazóns. Este ano, bueno, se acadamos 4.500 é o objetivo, o sea, e podes alcanzar. Viñeronnos falar Antonte, de feito, á tarde a unha clase, como na casa tamén modín, pois dixen eu, bueno, pois voume animar porque non costa nada. É unha cousa que en 10 minutos se acaba e tampouco che costa tanto. Que al final é algo que non duele, son 5 minutos e pode ayudar a alguén que non hai cosa máis bonita que ser altruista en la vida. Al final nunca sabes cuándo te puede pasar a ti ou a un familiar. Tras o verán máis caloroso des que hai rexistros e a piques de entrar xa no outono, regresan as altas temperaturas e os avisos por calor. Bea. Sí, para hoxe xa se agardan máximas por riba dos 35 graus aquí en Ourense ou en Valdeorras. En xeral, prácticamente toda a provincia quedará por riba dos 30, tamén en Lugo, pero que para mañá aínda se agarda que soban máis as temperaturas. Por iso se activou un aviso de cor amarela na Bacía do Miño, o seu paso por Pontevedra e Ourense, no sur de Lugo e tamén na comarca de Valdeorras. Os termómetros mañá poden superar os 37 graus. A pesar do sol, as chaquetas impúñanse a primeira hora en Ourense. Sí, porque pola mañán vin no autobús de 7 menos cuarto da mañán e fai un fresco. Hombre, a farmacia de arriba marcaba, non sei se eran 14 grados. Así que despois a mediodía pois chegaremos aos 30, 35 agárdanse na cidade das Burgas e en Valdeorras, calor que se estenderá por boa parte do interior con oscilacións térmicas que poden chegar ata preto dos 30 graus en puntos como Xinzo, onde as mínimas caeron hoxe os 2. Digamos, la diferencia es muchísima. O sea, no sabes cómo vestirte, no sabes cómo salir de casa. Ahora volver así a estas calores, así ando o corpo falando mal escarallao, claro. Co paso das horas e o ascenso das temperaturas, hai quen busca refresco nas augas do Miño. Ten a mesma temperatura, non é unha cousa rara. O que pasa é que a xente que non está acostumbrada tense que adaptar. Se nota un calor que no esperábamos, es verdad. El calentamiento global parece que va extendiendo el verano más de la cuenta, ¿no? Para este tempo é moito calor.
E máis que se agarda mañá, cando os termómetros poden subir ata os 37. 37 grados son moitos grados, non é normal. Pero bueno, co cambio climático pode vir de todo. Pero bueno, a recolleita sempre foi así un pouco entre calor e arrúan as pontes e sacan as fontes neste mes. E este será o veranillo este que nos ven antes de que se acabe todo isto e veña o frío. Un veraniño de San Miguel adiantado ás portas do outono que deixará avisos amarelos por altas temperaturas este xoves. Eu ainda non me casei do brao, sabes que vou modo veraniego total. Entonces, pois cuanto máis brao veña, mellor. Para min se tiña que chover un pouquiño máis. Pero bueno. Non se agarda cambio de tempo ata fin de semana.